Ola a todos. Se a calquera de nós nos preguntaran cantos instrumentos coñeces da música tradicional, pois isto segura que a maioría diríamos 15 ou mellor 20. Pero Pablo Carpintero, que é un dos investigadores galegos máis importantes que temos, creo que do mundo, sáenlle 150 instrumentos diferentes, 150 instrumentos recollidos neste libro, descritos con todo detalle, que nos tocaba, cando os tocaba, para que, de onde procedían, e mesmo como se construían. Obviamente non é un traballo que fixo en meses, senón en anos, en 20 anos de investigación de campo nos que Pablo buscou, recompilou e mesmo reconstruiu algúns destes instrumentos que xa non existen. Cada un deles ten unha historia, ou moitas historias, pero na verdade esta noite non nos vai dar tempo de falar de todas, si das que máis nos sorprenderon. E ímolo facer con Pablo, que sempre é un mestre maravilloso que nos sorprende, e imos tamén escoitar como soan eses instrumentos. Di Pablo neste libro, ao principio, que a música e o baile e o canto para os galegos é como un mecanismo de defensa que nos defende dese carácter morriñento que todos temos. É certo, aquí en Alalá sabémolo por experiencia. Seguimos disfrutando da música con todos vós e ademais esta noite quedade porque imos aprender un mundo de cousas. Imos aprender tantas cousas como collen nas case 500 páxinas deste libro e a primeira é que só con botarlle unha ollada xa nos deixa claro que os galegos temos unha riqueza en instrumentos musicais enorme. Unha riqueza que Pablo Carpintero foi descubrindo ao longo de 20 anos, que se di moi pronto, de investigación minuciosa. Andou de aldea en aldea, falando cos músicos, con calquera que lembrase como soaba ou como se construía un instrumento. Pero tamén estudiando os cancioneiros, os dicionarios, buscando nos libros e nas tallas das igrexas as imaxes de instrumentos que xa non existen. E como Pablo, ademais de musicólogo e investigador e doutor en ciencias, pasou todo ese material, as máis de 1000 fotografías, os achados e o coñecemento acumulado polo filtro da súa formación científica, para chegar a conclusións novas e interesantísimas sobre a historia da música tradicional. Tamén lle quedou o traballo que foi durante meses un dos libros máis lidos en lingua galega e recibiu un dos premios máis prestixiosos de investigación e ensaio, o Antón Losada Diéguez. Ata chamou a atención da UNESCO, que elixiu a Pablo para formar parte dun comité de 12 persoas de todo o mundo que escollerán as obras maestras do patrimonio cultural inmaterial da humanidade deste ano. Así que todo isto demostra unha cousa que tamén queda clara neste libro, que a nosa riqueza musical, os 150 instrumentos que describe desde o máis humilde ata o máis evolucionado, forman un patrimonio que ben merecería ese recoñecemento de patrimonio da humanidade. De os 150, con cal te quedas? Eu con cal me quedo? Ui, non sei, ca gaita. A gaita de fol. Se tuvera que salvar un, salvaría a gaita, claro. Ese é o prototipo de instrumento musical aquí en Galicia. Cando alguén pensa nun instrumento musical, inconscientemente na cultura tradicional ten a gaita como patrón, para medir todo o resto de instrumentos. E, sen embargo, tuvo os seus momentos de gloria, pero tamén tuvo os momentos malos, nos que a gaita era casi despreciada. Sí, eleva 2000 anos así, subindo e baixando, pero non hai quen acabe con ela. É que ademais é o instrumento, ali onde está é o instrumento rei da música. En todas as culturas europeas, e incluso fora de Europa, é o instrumento rei das culturas populares. Porque a gaitas tamén hai por moitas partes do mundo. Por todo, pois mira, desde a India hasta aquí, hasta este extremo, e collendo o norte de África, por todos os sitios. Pois mira, xa que salvarías a gaita, aquí temos unha, que é unha reliquia. Unha reliquia. Esa é unha reliquia do pasado, dun pasado remoto, moi remoto incluso, se podería dicir. Isto así, sin o fol, un experto moi grande que houbo en gaitas dicía que era un instrumento do neolítico. Isto así, tocado coa boca, cun pallón, e despois non se sabe cando se lle engadiu o fol. O caso é que ao poñerlle o fol queda feito unha gaita de fol, que aquí en Galicia esta aparece nas cantigas de Santa María, se non é esta, é unha gaita moi parecida, e esta conservaron a xente do Baixo Miño.
Bueno, os primeiros instrumentos que facían os gaiteiros cos que falamos son moi fáciles de facer. É simplemente colles unha palliña, entón faiselle un cortiño, así, levantas unha lingüetiña, así, e despois, metendo o instrumento na boca, poñense os dedos máis ou menos onde cadran, e aí onde están os dedos, pois fanse unhos buratos. Normalmente empezaban con 2 ou 3 buratos os nenos, tocaban así melodías sinxelas e despois cada vez ibanlle poñendo máis hasta 6. E este instrumento que é moi sinxeliño, pois supónse que é moi antigo. Bueno, e isto debe tocar. Vamos a ver. Entón vaiselle cortando por abaixo para afinalo, máis ou menos. Ves que queda xa prácticamente afinado, xa simplemente con facer os buratos. Despois, había moitos sitios de Galicia onde, ademais de poñerlle o que era o tubiño para facer a melodía, pois lle poñían outro para facer un ronco. Entonces metían os dous na boca e tocaban con 2. Había sitios tamén onde poñían 3, e con 3... Bueno, xa acompaña máis. Estes instrumentos habíaos, bueno, hainos en moitos sitios, non só aquí en Galicia. O caso é que os nenos, cando iban de camiño a ser gaiteiros, empezaban con estes instrumentos tan sinxeliños, despois construíanos de cana, e despois destes instrumentos aos que se lle facía unha lingüetiña así, pois viñeron, estos son máis antigos, viñeron os que levan unha palleta, que se fan igual, é dicir, o que pasa é que o tubo vai cortado por aquí e aquí leva unha palleta que pode ser simplemente feita dun talo de arroz ou dun talo de gramínea, por eso se chaman palletas, porque estaban feitas de palla originalmente. Bueno, e unha vez que están feitos os buratos, pois isto debía sonar. Bueno, hai que facelos ben e agora ilos afinando, abrindo máis ou menos os buratos e así, pois, consíguese instrumentos como estos, por exemplo. Estos levan a palleta que se pode sacar e meter, estos dous son de sabugueiro en vez de cana, pero fanse igual. Despois desto, que estes instrumentos usáronse todos máis ou menos hai uns 2000 anos e os nenos galegos usábanos hasta os 10 anos máis ou menos, o que pasou neses dous momentos da historia dun gaiteiro e da historia, pois é que apareceu o fol. Alguén se lle ocurriu que esos tubos, en vez de soplalos coa boca, era máis cómodo soplalos cun fol, entonces esos tubiños, como este, por exemplo, vedes que é igual que ese, os nenos metíanos nun fol. Collían un fol dun cabrito, ou da pelixa dun gato, ou dun can, que tiñan por ali, e metíano. Moitas veces non levaban roncón, o roncón tamén non ten nada de extraño, é dicir, é tamén unha lingüetiña cun tubo que se vacía por dentro cun ferro, e non leva buratos, é ainda máis fácil que facer cos outros. E esa é a historia dos gaiteiros e é a historia tamén das gaitas de fol. O sea, é moi curioso que se repita nos nenos exactamente a mesma historia que sucedeu ao longo do tempo. E por eso unha parte, creo que das máis curiosas do libro, é esa. É dicir, demostra como en Galicia foron quedando instrumentos de estratos históricos moi diferentes. É dicir, quedaron instrumentos do paleolítico, ao mellor feitos de oso, de cana, de pallas, instrumentos do neolítico, despois da Idade Media, todos foron quedando aí guardados polos nenos.
Estas son dúas das moitas cousas interesantes que reflicte o libro. A primeira é que o caso de Galicia é excepcional pola cantidade de instrumentos das distintas épocas históricas que se conservan. E a segunda, que os instrumentos que foron empregando os nenos que ían ser gaiteiros durante a súa aprendizaxe rememoran exactamente a historia das gaitas de fol. E no libro é tan doado entendelo como escoitando a Pablo. Está todo clarísimo. Dos 7 capítulos en que se divide, hai 4 dedicados a describir os instrumentos un a un, clasificados polo elemento que os fai soar. Por exemplo, os que soan empregando aire chámanse aerófonos. Se teñen unha membrana que vibra son membranófonos. E se teñen cordas son cordófonos. Pero antes destes están os idiófonos. Que son os idiófonos? Os idiófonos son instrumentos que sonan por si mesmos, que non necesitan nada máis, que sonan. Unhas colleres non necesitan que as tensen, nin que lles apreten cordas, nada, nin membranas, nin nada de nin frotalas, nin nada. Cóllense así e tócanse encima da perna, non? É unha forma... Outra forma de tocalas é como unhas trécolas, como unhas tarrañolas, collendoas así. Tamén se usaron así. E outra forma de tocalas aínda é collelas diante da boca e facer unha melodía con elas. Elas sonan por si mesmos. Un carrizo deste. Isto é un carrizo. Isto é un carrizo. No libro, con cada un destes instrumentos vas situando no seu contexto histórico e tamén me explicas a procedencia ou en que momento puideron aparecer os primeiros. E é realmente curioso, dos que temos aquí, que eu recorde, o das tarrañolas que decíamos antes, que aparecían en moitísimas culturas e que son antiquísimos, pero antiquísimos falamos de... De miles e miles de anos. Aparecen en pinturas rupestres xa. As tarrañolas? Sí. Aparecen. Xente pintada nas covas con obxetos na man que se non son tarrañolas ou se aparecense moito. Non queda moita máis solución que sexa, porque se ven claramente que están collendo un par de cousas en cada man. As ferreñas dicíasme que era o precedente un pouco da pandeireta. O que se tocaba antes da pandeireta. As ferreñas teñen unha historia curiosa. Estaban asociados a cultos maternos, a cultos maternais. Non? Entón, en Exipto, por exemplo, levábanos nas procesións as sacerdotisas de Isis. Isis é como para nós a Virxe María, digámoslo. Non? E usábase isto, porque realmente é un soalleiro, ten moito que ver ca maternidade, non? Os soalleiros usáronse para os nenos, como instrumentos ao mellor que cumplían unha función de protección, non? Porque fai un ruido ese é un ruido que ten que ver co ventre, non? Porque os nenos dentro do ventre escoitan continuamente, os vasos grandes por onde pasa o sangue, no ventre... É que non me acordo. Non te acordas, pero digo eu, a tua primeira experiencia musical é no ventre, tes un ritmo que é o do corazón, bum, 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 e ao ritmo ese mismo hai un que o sangue circulando por uns vasos grandes que baixan xusto ao lado de onde está o neno, unhas arterias gordas que levan a sangue para os... E iso diste que está relacionado co sonido dos soalleiros? Si ti ves, por exemplo, nunha ceremonia dun bruxo, que o que intenta é de alguna forma protexer o que está tratando, non? Que está enfermo ou que sea, intenta producirlle sons que o acompañen, que o relaxen, non? Que os instrumentos que se usan nas ceremonias chamánicas, digamos, ou dos bruxos, son o tambor redondo, que imita o son do corazón, e as maracas, o alleiros, ou como lle queras chamar, son os dous sons que se escoitan no ventre. Iso non é de casualidade. Iso é así porque ven xa, é dicir, son sons que te relaxan, se escoita non lle faz eso ao neno cando queres calar, é porque lle faz, non o sabes. Pois é por eso, porque funciona porque xa o trae aí. Pois vamos facer unha xóuxere. Tamén lle chaman unha grileira, porque metían os nenos os grilos dentro. Entón, hai que coller así os xuncos, uns cantos xuncos longos, e faiselle un mango, faiselle un nudo aquí deste lado. Cortamos isto, e máis isto, así. E agora hai que tecer os xuncos, ábrense así para os lados, e hai que irlos tecendo, pasando un por encima de outros dous, así, ves? Cada dous. Pásase por riba de dous,
e xiras o xunco por riba, así, e vai facendo como unha cestiña. Despois, cando xa hai un anaco así feito por abaixo, hai que empezalo a pechar. Entonces, para pechalo, en vez de poñer o nudo así por fora, o que se fai é poñelo por dentro e darlle por riba. En vez de poñelo aquí por fora, ponse por dentro. Ves? Este é un exemplo claro de aproveitamento de materiais da natureza para facer un instrumento musical. Ves como se vai pechando? Ahora meteríamoslle dentro pois unhas pedriñas, ou fabas, ou que se lle queira meter. E síguese pechando. Xa está. E o que se fai agora é atalos. Os do final átanse. Unha e dúas. E agora isto córtase. E xa temos unha maraca. Ves? É un instrumento bonito. E estas, as ferreñas fan ese son, por eso seguramente se usaron nos cultos maternais. O caso é que aquí en Galicia foron, non se sabe cando chegaron, seguramente pois son moi primitivas, usáronse no canto das mulleres cos instrumentos redondos de pel desde sempre. Cando se falan nas coplas de pandeiro e ferreñas, son pandeiros, poden ser cadrados ou poden ser redondos, que os había dos dous tipos. E as ferreñas eran estas? E as ferreñas eran o esencial. O sea, pandeiro sin as ferreñas non vale nada. Nas coplas tradicionais dixe moitas veces. E eran estas, podían ser así ou podían ser así, redondas. Destas ti non chegaches a ver nunca ningunha original? Non existen xa? Non, nunca as vin. Seguramente en algunha casa pode haber algunha. Ainda outro día vin unhas destas antigas, nunha casa de Salvaterra. Unha casa de Salvaterra. Pois, se alguén ten unha destas na casa, que avise. Que avise. Que avise, porque ti tivechela que sacar dunha iconografía. Dunha iconografía. Do Museo Diocesano de Tui, que aparece un gaiteiro cun ferreñeiro. Había un oficio que era o ferreñeiro. O ferreñeiro actuaba nas procesións do Corpus acompañando o gaiteiro. Cando non se levaba o tambor, cando non se usaba o tambor, era gaiteiro e ferreñeiro. E o ferreñeiro cobraba bien, ademais. Ai, sí? Sí, porque era unha figura, digamos, ritual, que tiña que estar. Non o metían na procesión porque as ferreñas tocaban moi ben, non, é que nas procesións as ferreñas, como nas sacerdotisas de Isis, teñen un significado ritual. Entón o ferreñeiro cobraba ben, porque se non había ferreñeiro, aquilo xa non... Se a isto lle poñeramos unha membrana, pasaría a ser non un idiófono, senón un membranófono. Membranófono, sí. Un membranófono. Que características teñen? Que teñen unha membrana tensa, unha pel tensa. Esa pel, ao bater nela, resona, e por eso é un membranófono. Os membranófonos hai como un universo masculino e un feminino, non? Sí, sí. Pois os femeninos son os que teñen que ver coa agricultura, todos os que derivan deste instrumento, porque isto é un vanelo, ao fin e ao cabo. Valen para tirar o cereal ao aire e que se limpe, non? É a forma de limpalo, é un vanelo. E isto hai coplas que o din claramente. Meu pandeiriño redondo moito traballo che dan. De noite tocas na ruada, de día limpas o gran. O sea, está cho dicindo claramente. Ten as dúas funcións, ou tivo as dúas funcións. Se este instrumento, despois, se lle poñían ferreñas, quedaba o que era unha pandeira. Unha pandeira, que non é máis que un vanelo, pero xa con ferreñas, que perde a súa función, digamos, utilitaria de limpar o cereal, pero que xa ten... En todo caso, dicías, o primeiro foi o pandeiro redondo, despois a pandeira, e despois a pandeireta. A pandeireta, sí. A pandeireta é unha modernidade, casi. Para nós é unha modernidade, noutras culturas, ao mellor non. Noutras culturas seguramente non o sexa, pero para os galegos é unha modernidade. Sen embargo, espallouse, o sea, o seu uso está... A pandeireta acabou co pandeiro e coas ferreñas. Estes serían os instrumentos femininos. Membranófonos. Difícil, quanto me gusta. Sí, é difícil. Os femininos. Os femininos. Esta que é aquí, que é unha zambomba, é feminino ou masculino?
Pois supoño que a poderían tocar os nenos e nenas, é un xoguete. É un xoguete. Levaban os mozos para o Nadal, para acompañar cantos de Nadal. E é un instrumento que se usa en Nadal, porque o Nadal é tempo que ten que ver coa natividade, non? E é un instrumento que ten que ver coa fertilidade, porque o xeito de usalo, xa te das conta, no movimento é sexual. Como di a canción. Untas as mans con saliva ou con allo. Cantábase con ela. Aquí con estas cousiñas que se chaman couselos, faise tamén un aparatexo moi simpático. Hai que cortalo así. Córtase un anaco. Así, máis ou menos con forma de semicírculo. Despois coa uña vaiselle quitando a carne e queda unha teliña. Esta teliña, a ver si sona. E isto métese na boca e colócase pegado ao paladar. O primeiro membranófono era feito nun burato no chan. Eso din. Non se sabe se é o primeiro. Normalmente os que andamos nestas cousas asociamos o que é máis simple co primeiro. Era un burato no chan, poñenlle unha membrana, batían nel, e despois xa se fixeron cavidades cubertas cunha membrana. O tambor e o bombo diferencianse na maneira de tocalo. Na maneira de tocalo, nas dimensións tamén, pero sí. hai tambores tan grandes como a bombos. Sí, é máis grandes. Este que hai detrás... Aquel que hai ali detrás é un tambor de antroido, de Vilariño de Conso. E eses tócanse, pois levas o tambor encima e con dúas mazas tócase encima da pel. É por iso é un tambor. Os tambores tócanse con 2 paus. Con 2 paus, normalmente, sí. E o bombo con un? O bombo con un. Hai algúns bombos, como os bombos que se usan nas treboadas, os bombos de mallada, que sí que se usan, bátese nel con 2, pero é un en cada pel, non é os 2 mazos na mesma pel, que digamos é o que define un tambor. De todas formas, bombos e tambores teñen un orixe distinto, moi distinto. O bombo de aquí de Galicia, que se usa para acompañar as gaitas, veu das bandas de música. O tambor xa estaba antes? O tambor estaba moito antes. O tambor é un instrumento que ten unha orixe bastante incerta. Hai xente que di que é un instrumento árabe, pero que veu moito antes da Idade Media que coñecemos todos, non? Daquela tocábase xa o tambor coa frauta e unha frautiña, e con a man tocábase unha frauta e coa outra un tambor. É o que se chama un tamboriteiro. Tamboriteiro, tamborileiro, realmente non é o que toca o tambor, é o que toca a frauta e o tambor. Antigamente, aquí hai iconografías que o demostran, tocábase a gaita acompañada do tamboriteiro. Claro, nos textos aparece gaita e tamboriteiro, pero o tamboriteiro era o que tocaba o tambor coa frauta, non era o que tocaba o tambor só. É dicir, a parella de gaita e tambor que nós coñecemos tan ben é de finais do 17 e desenvolveuse no 18. Non é tan antiga como un pode pensar, non. A caixa, de todas maneiras, chegou nun momento a desplazar casi o tambor, non? Sí, casi. Pois, desde que entraron as bandas de música no 1850, que supoño que empezarían a desplazar o tambor daquelas, hasta, pois, máis ou menos os anos 20, nos que os gaiteros de Soutelo de Montes empezaron a recuperar, que hai que recuperar os traxes, o tambor. O tambor foi un instrumento que se volveu a empezar a introducir. Entonces, a partir desa corrente folclórica ou de moda dos gaiteros de Soutelo, empezou a entrar outra vez o tambor, hasta que desplazou a caixa. Outra vez. Eso fouse turnando, Sí, desplazou a caixa e a caixa deixouse de usar en os grupos tradicionais dos anos 50 e 60, era sempre tambor, sempre tambor. E despois, nos
Nos 80 ou 80 e pico a xente volveu outra vez a empezar a recuperar a caixa xa como unha cousa antiga. Entonces andan aí os dous, ahora desplazo teu, ahora desplazasme ti. Para descubrir todas estas cousas, Pablo pasou moitas horas falando co que eles chaman portadores de información, é dicir, persoas maiores que lembran o que había cando eles eran cativos. Pero claro, este é unha fonte de coñecemento que chega só ata primeiros do século XX. De aí para atrás, a cousa complícase, non hai memoria viva, así que as informacións son moi vagas e Pablo tivo que buscar nos textos e nas imaxes, e un bo sitio para atopalas son os cadros e os gravados das igrexas. Normalmente busco as igrexas románicas, porque é frecuente que haixa nos capiteis, nos canzorros, haixa instrumentos musicais. Outras veces, pois, outro sitio onde abundan as iconografías musicais é nos coros das catedrais ou das igrexas, como este, por exemplo. E este é un coro en parte especial porque foi tallado por un galego, por un Mateo de Prado, no século XVII. Era un home de Sobrado dos Monxes e, polo tanto, é de supoñer que, polo menos, os instrumentos tradicionais que representou, que el que os viu. Un órgano portátil, ves que ten un fole aquí para darlle aire, un tamborileiro de flauta e tambor e un gaiteiro. E aquí está a zanfona. Ademais de centos de fotos, o libro inclúe debuxos que aclaran e completan a información. O deseñador Ramón Marín buscou sobre todo a simplicidade, que os deseños se entendesen a primeira, que nos desen unha idea clara da proporción do instrumento con respecto ás mans, da súa forma e da maneira de suxeitalo. El tamén é músico, e isto, claro, axudou aínda máis a que todo este debuxado con precisión, incluso naqueles casos nos que non había onde copiar, porque os instrumentos en cuestión xa desaparecerán. Por exemplo, unha das ideas que me daba Pablo era o deseño dunha taboleta. Non había ningunha. Dicíame, isto é unha taboleta e así é como unha peza de madeira que leva uns martelos. Entón, o que facía, pois, inventarme as... Digamos que me inventaba o instrumento. Aquí vemos unha persona aguantando... Este é miña nai, que está aguantando dun atril de madeira. Porque a mí me interesaba a posición natural das mans, que logo collías así e isto sacúdese. De maneira que os martelos da taboleta van producindo un sonido estridente, non? Todos cantos participaron na edición deste libro puxeron moito esforzo e moita paixón para que saíse á luz. Desde Pablo e Ramón ata a editorial, difusora de letras, artes e ideas, ou o proxecto Ronsel para a salvagarda do patrimonio cultural inmaterial galego que fixo posible a súa publicación. Este libro xa tiña que estar feito. Cal é a cuestión? Que, bueno, pois, como é algo que todos vemos con naturalidade, pois non lle prestamos especial atención. A gaita, pois claro, a gaita aí está a gaita, pero igual que a gaita hai outros moitos instrumentos. E faltaba, pois, justamente este traballo de sintetizar, de analizar desde unha perspectiva completamente científica que é o que temos detrás de cada instrumento, cal é a súa evolución no tempo, por que chega a nos como chega, como o queremos transmitir. Bueno, os cordófonos, a palabra o di. Supoño que son aqueles que levan corda. Cordas tensas, sí. Cordas tensas que son as que vibran e as que producen o son. De todas maneiras, os instrumentos de corda na música tradicional galega tampouco teñen tanta presencia, non? Nada agora non. Sin embargo, noutros tempos, sí. Na Idade Media, mira o Pórtico da Gloria, por exemplo. Son todo instrumentos de corda, o sea que debían ter moita importancia. Non sei o que pasou. O caso é que os instrumentos de corda prácticamente se extinguiron. Dos que máis sabían eran o violín, obviamente, e o rabel. O rabel tamén era común? Sí, o rabel foi moi común desde a Idade Media. Este instrumento trouxeron os árabes. Era o instrumento, un dos instrumentos típicos dos que cantaban romances nas rúas, dos que vendían historias. Era un instrumento moi típico de pastores, o sea, foi un instrumento super usado. A mí parece un instrumento precioso. Un instrumento típicamente medieval, pois como a gaita, por exemplo, ten un bordón e ten algo que canta. O bordón son estas dúas cordas que van afinadas nunha altura que che deben para cantar coa voz, e nesta outra corda onde se fai a melodía, solo 4 notas. 1, 2, 3 e 4, poñen dos dedos. Hai que afinalo, eso sí, senón... Eso como casi todos.
rimar a rima e me fume arrimando, e o pote do cura co miño caldo, que o pote do cura co miño caldo. Si queres que vaya aviado o tren, Carmiña bonita, vente ti tamén. Carmiña bonita, vente ti tamén. Pasar el arroyo, dijo el obispo, si mojo las bolas me valdrá Cristo, si mojo las bolas me valdrá Cristo. Qué bonito é. É bonito, A mí me encanta este instrumento, pareceme precioso. Dicíasme que é máis difícil o violín que isto. Moito máis. Non sei se tiña máis presenza que isto, que o rabel. Home, o violín, pois empezáronse a facer violíns, non sei, ahora mesmo non lembro exactamente, pero é un instrumento que se desenvolveu moito nos séculos pois, 17 e 18, e supoño que aí foi cando entrou na nosa música tradicional. Antes deso eran pois, instrumentos de arco, rabel. Foi un dos instrumentos que usaban os cegos. Sí. Despois de usar este. Primeiro usaban o rabel. Sí. E do rabel pasouse un pouco ao violín. Sí, un pouco non, sustituíu-no. Sustituíu-no directamente. Home, nas culturas pastorís, entre os pastores, non, que o violín non era frecuente, pero os rabeles seguiron usando entre os pastores en toda a península. O violín, pois, xa era de profesionais. Un cego era un profesional que se dedicaba a vender coplas e que ganaba moitos cartos con eso. Foi unha figura que ora falase dela e parece como que queda moi lonxana, pero non hai tanto que os cegos iban polas feiras. Non hai tanto, non. Pois nos anos 30 e 40 ainda iban, e nos anos 50 ainda iban os cegos polas feiras, cada vez menos, porque realmente os cegos eran os periodistas de antes, non? Música, novas, acompañadas de música. Sobre todo facían sucesos e cosas do corazón, non? Sí, claro, sí. A zanfona, que tamén estaba ligada aos cegos, foi antes, durante... Antes, a zanfona é antes que o violín. Anterior. Compartiu despois espacio. A zanfona que nos anos 20 tuvo un declive. Sí. Casi desapareceu. Sí, desapareceu prácticamente. As últimas novas de tocadores ou tocadoras de zanfona están nesa época. Tocadoras de zanfona, había tocadoras de zanfona, nunca nem me... Claro, é que mira, aquí en Galicia sucede unha cousa. Os homes encárganse da melodía e as mulleres de cantar, que non son cousas iguales, de facer melodía con instrumentos os homes e as mulleres de cantar. E así se reparten os instrumentos, a gaita dos homes, os cantos coas pandeiretas, esos son das mulleres. Pero nos instrumentos cos que se canta e se fai melodía ao mesmo tempo son de homes e mulleres. Por eso o violín era de homes e mulleres, porque se fai melodía co instrumento e ademais cántase, os rabeles eran de homes e mulleres e as zanfonas eran de homes e mulleres. O derradeiro capítulo, a parte da clasificación serían os aerófonos. Sí. Supoño que aí, claro, son os instrumentos... De aire. De aire. De aire, os que sonan gracias ao aire. E aquí tamén pode haber de todo. Os máis básicos, ao mellor serían eso que se chaman zoadeiras. As zoadeiras son os máis básicos, sí, que nin sequera teñen un corpo que pecha un pouco de aire, simplemente moven o aire do redor e zoan. É un dos instrumentos dos poucos instrumentos que si se sabe a súa antigüedade. Este apareceu xa, ou parecidos a este, en escavacións do Paleolítico. Bueno, sábese que en moitas tribus africanas ou de Oceanía, porque é un instrumento que se usa en todo o mundo, que ten relación co culto aos mortos. E é un instrumento prohibido para as mulleres, non o poden ni siquiera ver, só escoitar o son. Aquí os nenos usábano para xugar,
Nos usábamos para xugar e a veces tamén o usaban para ir escorrentar no tempo en que se facía a sementeira, para ir escorrentar os paxaros das leiras, iban con isto. Despois hai outro tipo de zoadeiras que aquí se lle chaman fungos. Está feito cun oso do pé dun porco, un oso dunha uña. É moi fácil de facer porque só é meterlle a un oso ou unha táboa pequeniña a facerlle 2 buratos e pasar un cordel para que quede así e despois dáselle voltas. Non se sabe para que usaban os homes primitivos, pero aquí para xugar. Nos facíamoslos pois, con botóns, facíamoslos coas tapas das latas dos botes de melocotóns, porque como tiñan dentes, pois cortaba, non? E facía así o compañeiro, con aquelo que era como unha serra. Bueno, é outro trebello que dá gusto xogar con el. Os cornos son tamén outros dos instrumentos máis primitivos que temos aquí. Usábano moito os leiteiros, as leiteiras, os peixeiros e as peixeiras para anunciar que traían o que viñan vender. Tamén os que vendían barro, usábase nos barcos para avisarse uns aos outros cando había néboa e non se vía. Entre esta e esta hai unha diferencia. Isto é unha flauta. Isto é unha flauta. E esta? E isto é un corno. Un corno falando. Unha corneta? Aquí chamanlle corneta, sí, pero técnicamente... É dicir, que non é a corneta esa que temos na cabeza dos militares. Non, é unha corneta, aquí sóplase facendo vibrar os beizos, facendo... Tocaban así, sí, isto saltaselle un ollo por menos de nada. É difícil de tocar, eu non a toco ben ni moito menos. Isto non, isto é unha flauta. Isto é unha flauta, Isto xa é moito máis doce. Isto é moito máis doce, isto é unha flautiña que leva, pois, como calquer flauta, como estas outras que se facían con canaveira, que leva un pico, é dicir, un sitio onde o aire se espeta e soa. Tócame unha con ela. A mí gustou moito, moi bonito, é moi doce, non? Antes andaba, todo isto andaba no monte, Imos facer agora outro instrumento que facían os nenos antes. Chámase un cantagalos, porque imita o son dos galos. Só hai que coller unha poliña de loureiro e córtase un anaco. E agora hai que fender a pola á mitade, entonces ponse a navalla na mitade e facéndolle así este movimento vaise fendendo, ves? Vaise fendendo pola mitade, así. Despois colles unha folla e córtanselles unha punta, así, e métese aquí dentro, que quede o nervo que quede por fora. E tírase dela para espetala ben. Entón suxeitase así e córtase o resto da folla. Deixas así e pódenselle limpar un pouquiño os bordes para que cante mellor. E a hora de ver a cantar como un galo, se está ben feito, senón... Incluso con pouco de habilidade, pois pódese tocar algunha melodía, pero bueno, eu xa non teño esa habilidade. Coas bugallas dos carballos, como esta de aquí, bueno, que na miña terra se chaman carrabouxos, agora xa non hai moitas, porque xa caeron casi todas. Con estas bugallas facíanse instrumentos tamén, facíanse asubíos, que tamén son instrumentos moi primitivos. Simplemente se lles facía un buratiño coa navalla, vedes que ten algo mol dentro, e isto despois cun pauciño íbase sacando todo o que hai dentro. E aquí teño un feito dunha bugalla moito maior, chamabanlle coruxas, porque imitan o son dunha coruxa. É como o son dun moucho.
E cos aerófonos son os que máis hai en Galicia, son que producen melodía con facilidade e os nenos usábano moitísimo. Facían frautas deste estilo, ou frautas pínfanos así, frautas traveseiras, que son moi fáciles de facer, só cun ferro quente se fan. Despois todo tipo de gaitas sinxelas, gaitas de palla, todo iso andaba no monte. Os seus nenos, que iban facer? Ali 5 horas pola mañán coidando das vacas. Pois xuntábanse cun amigo que estaba no prado do lado e eu toco isto, ti tocas aquelo, eu raño nunhas cunchas, ti tocas unha frauta, en que iban pasar o tempo, non? Isto xa é outra cousa, isto xa é un avance. Isto xa corresponde aos instrumentos que proceden das bandas. Das bandas, sí. As bandas tamén cambiaron nos aerófonos. Sí. Introduciron moito, sí. Nas músicas o saxofón, o clarinete, as frautas traveseiras, estas xa feitas de importación, digamos. Esta é a versión culta, digamos, desto, de un instrumento tradicional, sona moi parecido. Este é o popular. Sí? E este... Bueno, sona un poquinho máis limpo, pero... Pouco máis. Pouco máis, Sin embargo, a diferenza de precio é moi considerable. Yo creo. Sí, casi non merece a pena. Os grandes instrumentos aerófonos son, por un lado, esos que proceden das bandas, clarinetes, saxos, pínfanos, frautas traveseiras, acordeóns. Acordeóns. Os acordeóns tamén tiveron o seu momento que o desplazaron casi todo, tamén. Sí, sí, o acordeón botaron a culpa aos gaiteiros de acabar coa gaita nos anos 40, 50, 60, por aí. Entre o acordeón e as orquestas e as bandas de música acabouse o montaxe que tiñamos aquí feito, acabouse. Era moita presión. Era moita presión, sí, moita. E agora en que estamos? En un momento máis globalizado en todos os sentidos, porque tamén non nos recolles un pouco esta reflexión no libro, non? Que todas as gaitas soan parecido, sí. Que levan as mesmas medidas, cos mesmos furados, sí. Cos mesmos... Sí, sí. Iso é bo ou malo? Ten dúas caras, como casi todo. É bon porque todos podemos tocar con calquera que te atopes nunha festa, porque como temos todos gaitas globalizadas, gaitas estándar, pois podemos tocar, pero por outro lado é malo porque se perde variabilidade e a perda de variabilidade moitas veces leva a extinción, porque como só hai unha cousa, cando esa cousa se perde o gusto por esa cousa concreta ou perde a súa función, acabouse. Por todas estas cousas é tan importante este libro porque recolle a enorme diversidade da nosa tradición musical. Os maiores coñecían case todos os instrumentos dos que se fala, pero a xente doxe, como dicíamos ao principio, apenas saberíamos decir 15. De aí que fora tan importante catalogalos e describilos deste xeito, para que non se perdan no esquecemento da historia, na rapidez dos cambios e nesa nebulosa que nos invade chamada globalización. Nas páxinas deste libro queda constancia de que neste pequeno anaco de terra que ocupa Galicia temos unha das maiores riquezas musicais do planeta. Somos afortunados, non vos parece? Y esta vai por despedida, y esta vai por derradeira, e acabou o chocolate, rompeu a chocolateira, rompeu a chocolateira, ai alalo, veña aí. E incluso fora de Europa é o instrumento rei das Porque culturas gaitas tamén hai populares. por moitas partes do mundo. Por todo, pois mira, desde a India hasta aquí, hasta este extremo, e collendo o norte de África por todos os sitios. Pois mira, xa que salvarías a gaita, aquí temos unha, que é Temos unha
unha reliquia. Unha reliquia. Esa é unha reliquia do pasado, dun pasado remoto, moi remoto incluso, se podería dicir. Isto así, sin o folk, un experto moi grande que houbo en gaitas dicía que era un instrumento do neolítico. Isto así, tocado coa boca, cun pallón, e despois non se sabe cando se lle engadiu o folk. O caso é que ao poñerlle o folk queda feito unha gaita de folk, que aquí en Galicia esta aparece nas cantigas de Santa María, se non é esta, é unha gaita moi parecida, e esta conservaron a xente do Baixo Miño. 20 anos que se di moi pronto de investigación minuciosa. Andou de aldea en aldea falando cos músicos, con calquera que lembrase como soaba ou como se construía un instrumento. Pero tamén estudiando os cancioneiros, os dicionarios, buscando nos libros e nas tallas das igrexas as imaxes de instrumentos que xa non existen. E como Pablo, ademais de musicólogo e investigador e doutor en ciencias, pasou todo ese material, as máis de 1000 fotografías, os achados e o coñecemento acumulado polo filtro da súa formación científica, para chegar a conclusións novas e interesantísimas sobre a historia da música tradicional. Tamén lle quedou o traballo que foi durante meses un dos libros máis lidos en lingua galega e recibiu un dos premios máis prestixiosos de investigación e ensaio, o Antón Losada Diéguez. Ata chamou a atención da UNESCO, que elixiu a Pablo para formar parte dun comité de 12 persoas de todo o mundo que escollerán as obras maestras do patrimonio cultural e inmaterial da humanidade deste ano. Así que todo isto demostra unha cousa que tamén queda clara. Ola a todos. Se a calquera de nós nos preguntaran cantos instrumentos coñeces da música tradicional, pois isto segura que a maioría diríamos 15 ou mellor 20. Pero Pablo Carpintero, que é un dos investigadores galegos máis importantes que temos, creo que do mundo, sáenlle 150 instrumentos diferentes, 150 instrumentos recollidos neste libro, descritos con todo detalle, que nos tocaba, cando os tocaba, para que, de onde procedían, e mesmo como se construían. Obviamente non é un traballo que fixo en meses, senón en anos, en 20 anos de investigación de campo nos que Pablo buscou, recompilou e mesmo reconstruiu algúns destes instrumentos que xa non existen. Cada un neste libro, que é a nosa riqueza musical, os 150 instrumentos que describe, desde o máis humilde ata o máis evolucionado, forman un patrimonio que ben merecería ese recoñecemento de patrimonio da humanidade. De os 150, con cal te quedas? Eu con cal me quedo? Ui, non sei. Ca gaita. A gaita de folk. Se tuvera que salvar un, salvaría a gaita, claro. Ese é o prototipo de instrumento musical aquí en Galicia. Cando alguén pensa nun instrumento musical, inconscientemente na cultura tradicional ten a gaita como patrón para medir todo o resto de instrumentos. E, sen embargo, tuvo os seus momentos de gloria, pero tamén tuvo os momentos malos, nos que a gaita era casi despreciada. Sí, eleva 2000 anos así. Subindo e baixando, pero non hai quen acabe con ela. É que ademais é o instrumento, ali onde está é o instrumento rei da música, en todas as culturas europeas. Deles ten unha historia, ou moitas historias, pero na verdade esta noite non nos vai dar tempo de falar de todas, si das que máis nos sorprenderon. E ímolo facer con Pablo, que sempre é un mestre maravilloso que nos sorprende, e imos tamén escoitar como soan eses instrumentos. Di Pablo neste libro, ao principio, que a música e o baile e o canto para os galegos é como un mecanismo de defensa que nos defende dese carácter morriñento que todos temos. É certo, aquí en Alalá sabémolo por experiencia. Seguimos disfrutando da música con todos vós. E ademais, esta noite, quedade, porque imos aprender un mundo de cousas. Imos aprender tantas cousas como collen nas case 500 páxinas deste libro, e a primeira é que só con botarlle unha ollada xa nos deixa claro que os galegos temos unha riqueza en instrumentos musicais enorme. Unha riqueza que Pablo Carpintero foi descubrindo ao longo de